que levamos dende pouco antes de mediados de outubro tendo reunións sistemáticas co que entendemos que son os socios preferentes para a elaboración dos orzamentos. Seguimos a facer a aposta que fixemos o ano anterior de entender que aquí hai unha ampla maioría progresista na cidade e de que non se entendería que, de alguna maneira, con un diálogo intenso e con xenerosidade por parte do grupo de goberno e dos grupos da oposición, se chegara a un acordo que se ten celebrado un número de reunións aproximadas de 5 reunións con cada grupo político. Estamos entrando na fase de que os grupos da oposición concreten as súas peticións a incluir no propio orzamento. Sei que se plantexan cuestións como o grado de execución estrutural do Concello, pero respecto a isto me gustaría decir dúas cousas. Unha, non se perde ningunha obra das pactadas no exercicio anterior. Se non se consigue executar no ano, as obras síguense arrastrando e acabanse executando. Iso é importante que os veciños e veciñas o saiban. E dúas, se o grado de execución é un problema estrutural do Concello, canto antes aprobemos os orzamentos, teremos un mellor grado de execución no Concello. De momento hai que decir que o grado de receptividade e de conversa está a ser positivo, e que agardamos que siga así, porque entendemos que o tema dos orzamentos vai máis alá da posición de goberno, vai unha posición de cidade.